Vamos a la baile. Empezamos. Moi saúdos para a nosa charanga. Boa noite, benvidos. Boa noite aos membros do xurado, unha vez máis. Pois saudamos a Ana Fernández. Hola, niña, que tal? Damos a benvida tamén a Xurxo Fernández. Que tal, Xurxo? E a Monse Rivera. Hola, Monse Rivera, boa noite. Parellas protagonistas desta noite. Pois hoxe vai comezar bailando Oliveira da Ribeira. Oliveira da Ribeira, boa noite. Eles son Iria Montero e Fran Vázquez. Veñen de Pontarías e Coles. Benvidos. E pasamos á seguinte parella. Inda que o nome non é o máis bonito, pero eles son Trapallada. Está moi ben. Unha palabra, verdad? Trapallada. É que non quería dicir eu Trapallada así de cualquiera maneira. Está moi ben. Pois eles son Natalia Ríos e Mario Figueira. Veñen dende A Coruña e se gañan dicen que van gastar o premio en estudos en roupa tradicional. Ben, hai que... Moi ben invertido. Hai que seguir superándose constantemente. Bueno, vamos ver como está a táboa clasificatoria para ter unha idea de por onde deben de andar os puntos que deben de conseguir hoxe Oliveira da Ribeira e Trapallada, non? Bueno, 26 están arriba e a última son 18. Porque entón, bueno, se estamos por riba de 18, que mellor. Por riba de 23, que mellor tamén. Así que, bueno, xa tedes unha idea, vale? E entre todos. Vamos alá, con que empezamos, charanga, querido Topo? Muñeira. Ritmo de Muñeira e desvos, verdad? Oliveira da Ribeira, aí vamos, 45 segundos, arrancamos, tempo! Cambio de parella. Cambiamos de ritmo, cambiamos de parella. Oliveira da Ribeira.
30 últimos segundos, recta final. Agarramos. Muy bien, bailadores. Muy bien, bailadoras. Qué fantástico. Como me gusta este concurso. Como me gusta. Bueno, membros do xurado, bueno, que atentos. Ui, ¿cuántos están escribindo hoxe? Estaban moi atentos. Pois estaban atentísimos. Por É eso, que están a vir os Reis Magos. Entón, a min acordoume agora... Xe, están aí. Surso, Monse, La queda. Ana. Hai que ir pedindo. Tócalle primeiro a Surso, vai logo Monse e remata Ana. Vale. Non vamos moi mal de tempo, non vamos moi ben de tempo. Creo. Pois vamos a ver. Oliveira da Ribeira. Gustoume moito a vosa proposta. Uns puntos moi interesantes de Jota, porque por unha parte tiñan sinxeleza e por outra parte certa complexidade. A min, por poñervos un pero, faltoume un pouquiño máis de tensión no voso baile, sobre todo en Iria, faltoume un pouquiño máis de tensión. Despois estamos nun punto da... Xa sabedes que estamos nun punto das calificacións que vamos tirar os puntos para baixo. Vamos tirar moito para baixo. Así que non me vou estender moito e vos vou dar... Non quere decir que non vos interrumpades, que non saiades Vale, aquí vale. facer Como dixemos que íbamos mal de tempo, estou falando pouco. No, pero unha cousa é, digamos, como digo, estofarnos. Sí. Vale. E outra cousa, meterlle moito jasque e Que destrozamos peligro. a Aí comida. vai a miña nota. Aí vamos. 8 puntos. Está moi ben, 8 puntos. Estou para Oliveira. Ahora teñe que Para dar... Oliveira da Ribeira. Teñe que dar volta a táboa e... Trapallada. puntuar ata atrapallada. Vamos a ver. Estamos en época de foliadas, que hai que ir ás foliadas por aí diante. Mario, non te recoñezo. Non te recoñezo, porque mira que te teño visto por aí en foliadas, pero che falta a camiseta do Deportivo. Aí sería por iso. Home, pero ben guapo, Ben guapo, pero non a quixo poñer, a ver se pensaba que perdía puntos polo xurado. Xa o dixo miña nai, que me tiña que poñer guapo que iba a televisión. Así que... Pero, bueno, moi ben. Unha moñeira moi bonita, uns puntos cruzados moi bonitos en espello, porque noutra ocasión vimos eses puntos cruzados que non iban en espello, que foi obxeto de crítica e de análise así aquí. Unha proposta moi enérxica, estades moi ben compenetrados, notase que bailades moito xuntos. Mario, incluso, fixo unha cousa que rozaba o baile latino no agarrado, porque metía a perna no... Ai, sí, metía perna, sí. Sí, metía perna. Ti como tes visto eso por aí adiante, de meter perna? Bueno, Pero estades falando en clave. No, meter a perna. Sí. Pues, meter a perna, sabes como é a lambada? Como é? Porque... Eu non Demostración. son de A ver, lambada. demostración. A ver, a mí pilloume moi pequena Xurxo. a lambada. A ver, ven. Vasme meter a perna. A ver, había así unha expresión se cho teño que Veña, explicar, un pouco vulgar, no mete perna, no. Mamá, non mires. Non é, Non é eso. non é nada vulgar, que bonito. A ver, ademais é outra modalidade do paso doble, porque temos o sulfato que xa o vimos, Sí, o sulfatar se nos foi quedando claro. o outro non sei como lle chamaches outro día de Ai, o elegante. Sí, o elegante, O elegante pero- da baña. da baña. E agora temos a modalidade de meter perna Ai. no paso doble. Sí, Bueno, era a ver. eso, Sí, no, que metía e lle daba así co pé, ademais. sí, non sei. Había frotación. A ver, houve Ah. algo de eso, pero non exageraron tanto, No, Bueno, é para gustos, Monse. Bueno, pero é para gustos. Supoño que Surso exagerou para que viramos un pouco. No, non exagerei nada, xa se verá no Vale, vídeo. vale, perfecto. Bueno, se hai meter perna, hai que meter perna, claro. Ou estás enfadada porque non che saquei a bailar? Xa está.
Non enredo máis. Non perdeches Atención nada, que non, Xurxo tranquila. puntúa Nada a novo. Trapalladas. Puntos para Atrapallada, Alejo. 9 puntos neste caso. 8, por tanto, para Oliveira da Ribeira, 9 para Trapalladas. Muy bien, damos ya volta. Vamos con Monsi. Bueno, Y empezamos por Oliveira de novo. comezo con Oliveira. Ben, moi ben bailado, evidentemente, sodes unha parella de nivel, senón non estaríades aquí, pero si a min me faltou tensión na punta dos pés. Fran, eu creo que podes bailar máis na punta do pé. Para min é fundamental que un bailador ou unha bailadora bailen na punta do pé. E eu creo que aí quedachedes ambos un pouquiño cortos. Despois, da outra vez que viñeches, falamos de aquí dos brazos, que o millor era a camiseta que levabas posta daquela, ahora arreglaches o tema vestiario, trouxeches un chaleque que che favorece, pero aínda así falta un pouco de aquí como máis forza, o sea, vas moi teso, moi aquí, que a posición base é correcta, pero despois tes que xogar, porque non digo a mitade do bailador, pero é unha parte moi importante do bailador. Gustoume tamén a proposta, a escolla de puntos, pero, bueno, quedoume un poquinho escaso a tensión, a forza e a punta do pé. Entón, pois, alá vai a miña puntuación. A ver, puntos para... 8 puntos. Baila na punta do pé, baila na palma da man. Exactamente. Como se baila na palma da man? Na palma da man é unha metáfora, non se baila na palma da man, vale? Na punta do pé hai que bailar. Eso entendímolo, pero a palma da man... A palma da man, eso... Vale, bueno, é A unha palma da man, ti que... Bueno, bueno. Non sei, a mí comigo se me tocou Ya así. os faremos bailar na palma da man un día facendo pino. Bueno, ella, tócache agora puntuar a Trapalladas. Trapallada, Opinar antes. encantoume a proposta, escollichedes na muñeira puntos e movimentos da zona do Courel, e a min é unha zona que me ten conquistada, entón con eso xa comigo ganachedes moito. Non son movimentos fáciles e non están moi vistos, entón, bueno, creo que a proposta estivo moi ben escollida. E despois, na xota, os 2 puntos foron completamente distintos. E iso se agradece, porque aí veuse, por un lado, nun punto onde había de todo, había cruce, volta, altura, e logo no outro punto, moita elegancia. O sea, en plan de, eu podo bailar aquí arriba e podo bailar aquí abaixo, podo bailar onde me dé a gana. E iso é un pouco o que hai que demostrar en 45 segundos, e penso que o demostrachedes. E por poñer un pero, Natalia traballa un pouquiño máis a simetría dos brazos. Vale, non están completamente simétricos. Non están mal, pero non están simétricos. Vale? He dito isto, ala vou. Dalle 9 puntos a Trapalladas. E estos iban baixar os puntos nesta volta. Eso digo eu. Non sei onde van, aí para. Ana Fernández, a niña. Moi boas. Bueno, primeiro, quería darlles un consello a Oliveira, que queren ganar o premio para aforrar. Se é para aforrar, non lles damos, Os cartos hai que gastalos, porque despois aforras, así non se fai nada. Estades na edade de gastar, non de aforrar. Bueno, Hai pero que hai mover a que economía. ter un colchonciño tamén. Porque os dous Bueno, queren non están en edad, queren aforrar, colchonciño. se ganan, queren aforrar. A vida é moi corta, despois eso non E Ana levas, non que é da queda política do aforro. aquí e todo é problemas para que non ten que repartir. Nada, gastade todo. Quitando esa pequena brincadeira, creo que bailachedes moi correcto e moi elegante, así como viñachedes vestidiños. Pero sí que me pareceu que podíades xogalo moito máis, que foi todo bastante planiño, por decir algo que nos meus compañeiros non dixeron, quizás sobre o espazo, que Fran sí que abría máis o espazo cara a charanga, que parece que charanga que os temos ali olvidados ou que cheiran ou algo, que sempre tendemos a caernos cara aquí. Entón, Fran sí que abría un pouquiño cara lá, Iria quedábase como que se quedaba un pouco descompensado. E nada máis, eso, eu definiría a vosa actuación como correcta e elegante, e que sodes unha parella moi boa que podedes dar bastante máis. A ver os puntos logo para Oliveira, da Ribeira. Aí De vai. parte de a niña que son 8 puntos. E onde van para baixo, non acabo de ver. E agora queda por ver a opinión e a puntuación para a Trapallada.
Ides ir á foliado do Caurel, que para a semana, non? Como Canto estades é aí? a Non, casa? é na Fonsagrada, Ah, Fonsagrada, xa Ah, estou iso é na eu Fonsagrada. liándome. Bueno, pero É ides ir. Lugo, pero non é o Vai a mesmo. gasolina Pero moi a- cara, Vai vos salir cara. Vai a gasolina un pouco cara. Elo. Ya está lá. Home, desde Coruña hasta Courel. Bueno, home, pero a ver a quen vos leve. Poñedes un mensajiño aquí. A ver, podemos facer aquí un chamamento, por favor, a xente que vai a ir á Fonsagrada, que mande un mensaje ao lugar para que esta parella vai a bailar con eles. Aí está Non, uns arroba lanzadeiras lugar desde aquí, e poñemos desde aí un centro de- blablacar. Bueno, No, me quedé por sí, sí. Veña. A ver. foi unha actuación fantástica, sodes unha parella increíble para min, por poñervos un pero, é que estades super acoplados, unha alegría, uns puntos moi dinámicos, moi todo o rato así, por poñervos un pero que fixachedes na xota que vos caechedes un pouquiño para este lado, pero que despois na muiñeira xa compensachedes para o outro. E si a man esquerda de Mario, estáseme pejando de ti, Monse. Ai, todo se pega. Todo se peja, menos a Joa Pura. Non sei se tes algún problema na man. Vale. Podo criticar. Non chiscas. A ver, evidentemente non nos dá o mellor o mismo xeito que as dúas mans. De feito, eu vai cunha man, con este, chisco con este, e con este, chisco con este, chisco mal, é máis un diestra, non? Entón, pero como que non chiscas tanto, e entón parece a veces que vas así como facendo a jarra, non? A jarra así do... Entón, corrixe eso porque, claro, é unha pena porque xusto está esa man facendo así e... por poñerche un pero que, bueno... E nada, moi acoplados, unha parella para min de... Atención, puntos de a niña para atrapallada. 10. 10 puntos para atrapalladas. Bueno, ata aquí foi, por tanto, a puntuación desta noite. E agora estaría moi ben recordar como quedaron, sumando todos os puntos, unha parella e outra, e logo, eso sí que é parte interesante ver onde se colocan. Aí temos a Oliveira suma da desta Ribeira. noite. Sí, a suma desta noite son 24 e para 28. Oliveira e 28 para Trapallada. Vale. Bueno, estamos tapando moitísimo. Sinto moito, pero que non vexo os monitores de outra maneira. Aí está. 24 e 28. Ahora temos que ver se os 24 e 28 onde se colocan na táboa, que iso é a parte interesante. Bueno, ten tamén que ver como bailaron e que puntuación tiveron cada un deles esta noite, e ahora vamos ver. Dentro da táboa, decíamos 23 para arriba, ¿no? Con 23 para De arriba, 23 para arriba, sí. aí, claro, porque 23 e 18 eran as notas peores, por tanto, claro, aí andan. Home, de feito, mira ti Trapalladas que se coloca en cabeza con 28. E Oliveira con 24. Sí, que hai moitos 24 por aí, Bueno. pero ben. Está moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, queridos todos e todas, moitas grazas, como sempre. Fantástico, un aplauso grande para estos bailadores que dá gusto velos. E esa charanga de baile. Seguimos, Muy ben. Bueno, preparados que vamos cantar con mocedades, el eres tú todos, todos xuntos.